Como soía facer nas grandes ocasións, vestiuse de negro agás unha gran bufanda colorada e aquela tarde deixou Miranda. Antes, na eira e sorrindo, con aquel aberto sorriso que lle enchía franca faciana, comencho sola mañá, mi amo preguntounos de que cor queríamos ver o mundo. Alguén dixo que de azul, e entón don Merlín verteu 2 ou 3 gotas do licor que el chamaba dos países nunha copa de cristal chea de auga e botouna ao aire. Por uns segundos, o mundo todo, esmede todo arredor, as brancas torres de Belvís, as pombas e o can Ney, todo foi unha longa nube azul que pouco a pouco se esvaeu. O señor Merlín sorriu e emprendeu camiño pola quenlla que se adentra, subindo volta a volta na fraga de Iris, cara ao campo dos trobos. Ali andaban a agardar, desacougados e con unha pel de cousa prodixiosa, o bispo Frei Antonio de Guevara, o vello Sinbad e Osvaldo, o menciñeiro coxo de Entrevo. Non era para menos, era que ían darlle formas e principio á historia do seu mestre. De primeiras falou o bispo e dixo así: Has de saber, noso ben querido amigo Merlín, que nada nos pracerá máis que poder abrir este cónclave o que fomos convocados todos nós para ir tecendo, poñendo luz na vida e na obra do máis grande fabulador que Galicia tivo nunca. Aínda que para decir verdade, cousa esta que sempre deberá ser a nosa guía, eu exercín o meu bispado en días do emperador Carlos, e xa que logo o tempo quixo arredarme de vos en algo máis de 400 anos, ben sabedes que aínda así andei as mesmas rúas, compartín o mesmo espacio, atardecín sobre a mesma paisaxe na que o noso gran don Álvaro andaba, atardecía e compartía. Mondoñedo. Iso é tamén o feito de que me considerase un dos seus mestres na esforzadísima arte de escribir, éncheme dunha ledicia profunda. Que vos vou contar? El naceu 22 de decembro do ano 11, nunha casa situada fronte por fronte a Fontevella, un recanto que xa estaría para sempre presente na súa memoria. Eu nacín entre as zocas e os lóstregos, na metade da noite, 47 días despois do primeiro aeroplano. Todo o meu nacemento foi unha hora nova, na que houbo que pechar os dormitorios e abrir as chemineas para cenar polas súas perfebas de fume os panos enloitados da cociña. Viña vos sendo o segundo dos 5 fillos do matrimonio formado por doña Pepita Mora Moirón e don Xoaquín Cunqueiro Montenegro, natural das terras de Cambados e que recén licenciado viñera a poñer botica a Mondoñedo. Mondoñedo. Neste anaco de terra luguesa, tan amado por min, pasou Álvaro os seus primeiros e felices anos, empapado do lecer e máis do acougo que agromaba nunha cidade labrega e señorial o tempo. As tradicións orais das súas festas e mercados, o son das súas campás, as luces e sombras das súas rúas estarán máis adiante presentes en toda a obra de Cunqueiro. Pero polo de agora, só se limitan a ser
testimuña das brincadeiras dun rapaz moi trasno e rebuldeiro que gustaba de entrar en todas as casas e asistir caladiño aos paliques dos maiores e, sobre todo, saír co seu pai polos arredores para apañar cogumelos, ervas medicinais, pescar ou cazar. Non é cousa de extrañar ver a aquel Álvaro neno a marxe dos acontecementos que estremeceron os primeiros anos do século XX. O primeiro voo do Zeppelin, o nacemento do cubismo coas señoritas da Viñón, a aparición das cadeas de montaxe para a fabricación de automóviles, a ampliación do mundo coñecido coa chegada aos polos, a obtención do dereito ao voto por parte da muller, o estoupido da Primeira Guerra Mundial ou o estoupido da Revolución Soviética son claros exemplos das transformacións de vértixe nas que andaba o mundo e que contrastan co lecer e co sosego de Mondoñedo, onde a máxima e casi única mostra de estronicio representaba cada ano a Romaría da San Lucas. Cando andaba polos 10 anos, trasladouse cos seus irmáns e ca súa nai a Lugo para continuar os estudios. Por certo, Seicanón era un estudiante demasiado bo e non lle aproveitaban os estudios. Os seus profesores achacabanllo a que tiña imaginación demais. Atopábase mal nun mundo no que non había niños, nin cogumelos, nin peixes, nin soños, nin fábulas. Aínda así e todo, deu rematado o bacharelato, e no ano 27 matriculouse en Historias. A súa intención era residir en Mondoñedo e desplazarse a Santiago cando lle comprise. Pero en Compostela rematará por pasar semanas e mesmo meses. Pero iso sí, sen lle dar posto cabo á licenciatura. A súa verdadeira universidade resultou ser, máis que as propias aulas, os libros que lle prestaban os seus amigos, as tertulias das tascas e as reunións nos pisos dos intelectuais e artistas. Carballo Calero, Fernández del Riego, Colmeiro, Seoane, Castroviejo, Fole, García Sabel. E canda eles, Cunqueiro, constituían un grupo de trasnoitadores teimudos e sen excusas que lle collían afición a prolongar as súas tertulias literarias ata as segundas luces da alba. Por aquel tempo, Álvaro xa publicara por primeira vez. Fora os 18 anos e, como non podía ser doutro xeito, en Mondoñedo, no semanario Vallibria. Pouco despois, promoveu o nacemento da revista Galiza, aínda que a súa primeira gran participación no mundo do libro foi no ano 1932, coa fundación da editorial Un, da que xurdiu Papel de Color. Nese mesmo ano, dá prelo o seu primeiro libro, Mar ao Norde, feixe de poemas roubados dun mar inventado polo autor. E como doi a luz, xa de tan branca negra, no corazón da mañá. Entra en si mesma en mareas incertas, lixeira anque profunda, simple anque clara. E como doi o vela xa de tan branca negra, sempre no seu sitio, anque en mudanza, sempre. As súas colaboracións en Yunque e en Nós preceden a publicación de Cantiga Nova que se chama Ribeira e poemas do Si e do Non.
Si miña señora e alba de rousa bailar, poñería e belida un ventiño no mar, adornaba e ben que meu amor ten. Poñerei unha frauta e máis un rei señor, e unha longa soedade como a da mar maior, adornaba e ben que meu amor ten. Na illa cortegada poñerei un galán, por pastor das mareas co seu remo na man, adornaba e ben que meu amor ten. Poñerei unha gaita no bico da ría, e unha veraneira no medio do día, adornaba e ben que meu amor ten. Non me reboza, non, aínda hoxe, e o pasado, terme por pai destes pequenos poemas escritos, podería dicir soñados, cando eu estreaba nunha primavera feliz, un corazón novo, do Trinc. Un corazón, por certo, que naqueles tempos non só estreaba primaveras, senón que sufría tamén fondamente co pasamento primeiro da súa nai no ano 1931 e despois de dous dos seus irmáns no ano 33. 3 anos despois... Ai, demo de guerra, o home non sabe da muller, o pai do fillo, non hai romerías e a xente dorme no chan, co medo por almofada, e pérdese a ciencia de facer as camas. Non se sementa pan, e as xentiñas foxen cun pouco de lume na man, de medo que se acabe o lume no mundo. Álvaro, que ingresara no Partido Galeguista e que abogara pola necesidade dun estatuto de autonomía para Galicia, vese profundamente afectado pola cárcere, o exilio e mesmo a morte de algúns dos seus antigos compañeiros, e moi presionado por unha familia de clase media que desde o primeiro momento tomou partido polos sublevados, opta tamén, máis que por outra cousa, por salvar a vida. Isto explica, en certo xeito, o camiño que vai seguir a partir daqueles días terribles. Camiño que a bo fe, cecais ti, amigo Merlín, coñezas millor que a ninguén. Pois agora que o menciona, ilustrísima, lembro dun día no que lle fixen unha encomenda moi especial ao meu moi ben amado pasamán Felipe da Amancia. Felipe, díxenlle, en anoitecendo o día de hoxe, tes que sair de viaxe, sen dicir a ninguén a onde vas nin a qué. Poñerá a túa roupa mellor. E na mula da señora ama levará o cesto grande das mazás ben limpo. E vaste polo camiño de Pacios de Icalagoa. Levarás unha caixa de mistos portugueses. E se sentes que brincan polo camiño uns canciños como ratos, a vivo o trote non pares de acender mistos. Coidados semellantes os do Felipe, aínda que naturalmente, doutra caste, foron os que tivo que adoptar Álvaro Cunqueiro tralo alzamento militar. En outubro, inicia unha peregrinaxe que o leva de Mondoñedo a Santa Marta de Ortigueira, Vigo, San Sebastián e Madrid, peregrinaxe durante a cal se unirá, o través dos seus artigos, a longa ringleira de intelectuais que se comprometen co réxime franquista que está a nacer movido, como xa vos ilustrísima ben dixo, máis que por convencemento persoal, por instinto de supervivencia. Son tempos duros, tempos de posguerra, tempos nos que, desde Madrid Álvaro non deixará de evocar o seu Mondoñedo natal, e é que non se pode vivir sen unha certa paisaxe ao fondo. Cecais por isto, as viaxes á súa terra son continuas.
Unha delas, o 18 de decembro de 1940, casa con Elvira González Seco Seuane, matrimonio do que nacerán 2 fillos, César e Álvaro. Progresivo escepticismo respecto ao réximen posto de manifesto na súa saída da Falanxe, a retirada do carné de xornalista e os problemas económicos xeralizados, moito máis agravados no seu caso, póñena no camiño do retorno. Regresa no 47 cun certo aquel de fracaso. Ten 35 anos, mais... Atópome confuso, torpe, desarraigado, e certo ánimo de fuxida que teño chega a impoñérseme. Véxome só, escribo con acedía sen xeito. Vai unha madureza da vida e non fixen nada, ou case nada. A crise do seu matrimonio fai medrar o seu decaimento. Pechado en si mesmo, medita sobre os acontecementos que vende a protagonizar e ten noticia doutros novos que dun xeito máis ou menos trascendente seguen a marcar o século que lle tocou vivir. A Segunda Guerra Mundial, o nacemento do Estado de Israel, a inauguración de Televisión Española, a estrea de Bienvenido Mr. Marshall, o nacemento do rock and roll, o apogeo do arte abstracto, a chegada dos 600, o triunfo da Revolución Castrista en Cuba, o nacemento do pop art, ou o alzamento do muro de Berlín, constitúen acontecementos que enmarcan o desenvolvemento vital de Cunqueiro, que en pouco a pouco puxera orde na súa vida e comenzara a sair do labirinto, como se manifesta coa súa reaparición como poeta coa publicación no 50 de Dona de Corpo Delgado. Eche marinda verde bandeira, o mariñeiro ondas amigas do mar levado, o mariñeiro nores que texa ata lixeira, o mariñeiro ti serea que canta soñado, o mariñeiro o mariñeiro o mariñeiro A poesía ocupou un lugar fundamental na súa vida e obra, como demostra o feito de que nunca deixou de cultivar o xénero. Desde o vanguardismo, o clasicismo pasando polo neotrovadorismo, Cunqueiro estivo na liña máis alta da poesía lírica galega. Este discorrer exitoso polos vieiros da lírica queda de algún xeito escurecido coa publicación no ano 55 da primeira obra como narrador, obra que ordeou a dedicarlle ás miñas andainas, Merlín e familia. Podedes entender, queridos amigos, que se me encha o queixo e que quede repoludo por ver como esta colección das máis misteriosas maxias, engados, trasegos, inventos, tendollos e feitizos constitúa a obra capital da súa bibliografía. Mirán de seguidas crónicas do Sochantre, narración embebida a si mesmo de singular feitizo pola que recibirá o Premio Nacional da Crítica, e xa no 61, mantendo a súa norma de contar claro, seguido e ben, como quen come pan, publica Se o vello Simbad volvese ás illas. Un momento, ilustrísimos señores. Osvaldo, o menciñeiro de Entrevo. Eu non entendo de arte literaria, nin de sensibilidade poética, nin de inteligencia creadora, pero tamén podo quero falar de don Álvaro. Pois tratalo, ir de palique candel e beber o mellor viño do mundo foi un dos grandes adubos da miña vida. Era un home optimista, esperanzado, xeneroso e desprendido. Gustaba de falar con todo o mundo, fose cal fose a súa condición, e ben que o sei eu. Comigo falaba dos xeitos e maneiras de interpretar os soños ou de adiviñalo por vir coas cartas do tarot. Pero o que máis me acoloutraba a min era oílo palicar sobre os meus colegas. Lamas, o menciñeiro de Santalla de Oscos, era un home moi alto, moi fraco, de ollos moi claros e sempre con olleiras mouras, moi sucadas.
cun que se chamaba o Folgo de Vilamoa e que era prestamista, e o que se lle puxera unha suor fría que non o deixaba e tremaba tanto que nin podía facer as contas dos intereses, Lamas pechouse todo un serán, sentou e mandou sentar o doente diante del. Preguntoulle nomes e motes, o apodo da casa e da familia, o seu propio, como lle chamaban de neno e de rapaz, por burla dos irmáns, parentes e amigos. Tío, que tes e ansia e nada máis. Deixo todo, viste a roupa máis bella e vaite a Mariña. E andas por ali 2 ou 3 meses a pedir esmola. Non leves contigo ningún perro chico. Ti pides moi humilde, dá as gracias, bícala a esmola e nada máis. E o Folgo fixo o receitado e curou. Curou do corpo e mellorou da alma. Os que lle debían cartos atópano máis compasivo. Chegou aos 90. Polo que vostedes din, don Álvaro fixo unha literatura eminentemente culta, manexou mitos e integrou a realidade na fantasía. Sei que se movía moi ben por outros mundos. Xentes daqui e da colá e os outros feirantes son proba de que, ademais, coñecía, vivía e gozaba como poucos este mundo noso. Moito rira cuando Andrómena que o viu contar en Pardomonte. O señor bispo era un home moi alto que falaba polo ese. Afeitábase todos os días por mando un barbeiro enano que era sacristán de Frades e home moi borlento. O bispo, en canto lle ensabonaban a cara cunha espuma de pasta que lle viña de Barcelona en botes de kilo, adormecía. E entón, o sacristán bailaba diante do bispo, sacaba a lingua e botaba man as súas partes dicindo mansiño: «Kikiriquín!». En unha destas, o bispo despertou, brincou do sillón alporizado, colleu unha das navallas e foise cara aí lirado. Mais antes de que lle viñera a razón da calma que pedía o seu cargo, esvarou e queiu, e desde o chan berroulle burlento: «Maricón!». Pareceuche que dixo iso, pero diría outra cousa. Verbigracia, excomunión... Non, non e non. Dixo en latín maricus mariconis. Aínda non se me esqueceu de todo o meu latinciño do seminario. Se o dixo en latín, amigo Lisardo, pase, pero aínda así, seguro que é do latín. Mais ben parece galego de burla. O galego é fillo do latín, e os fillos semellanse aos pais. E como se di cabrón en latín? Capro capronis. Tamén é teima do latín en semellarse ao galego. Todos sorrían na cova. Os comentarios de Osvaldo viñan de descubrir un cunqueiro máis real e próximo. Estaban emocionados, pero o vello Sinbad aínda tiña moito que contar. Decíasme antes, amigo Osvaldo, que non o volviches a ver des que no ano 61 se estableceu en Vigo para traballar como xornalista e colaborador fixo no Faro. Ainda que si seguías algúns dos seus artigos, sobre todo cando Cotarot facía pronósticos sobre os resultados que lle agardaban o Celtiña e máis o Deportivo, pronósticos, por certo, case sempre errados. Eu tamén lín a Cunqueiro no Faro de Vigo. Lín o seu en vez, as páxinas de letras, e mesmo sabía adiviñar naquela multitude de artigos que ele agachaba tras dos máis extraños pseudónimos. Tamén celebrei de corazón que lle outorgaran o premio de xornalismo, pero Cunqueiro era escritor. E era moi difícil para un home da súa imaginación someterse a esclavitude que supoñía traballar e moito máis dirixir como o fixo desde o ano 65 nun xornal, así que no ano 70 deixouno. Por certo, aínda ninguén mencionou que Álvaro Cunqueiro cultivou e con éxito o xénero teatral. Lembrade o seu Hamlet, obra que non se aliña en ningunha traxectoria posible do teatro galego. Ou A noite vai como a un río,
pola que lle conceden o premio Valle Inclán, e na que sobre un fondo de guerra vai e ven e pousa unha fermosa comedia poética. Mais eu quería destacar hoxe un outro aspecto de Álvaro Cunqueiro que me enche de orgullo, pois coincide cos meus sentimentos. Tanto como eu amo a miña terra de Bolanda, amaba Álvaro a esta terra galega. Louvado sexa Deus, porque me permitiu nacer, medrar, facerme home e agora embellecer neste grande reino que chamamos Galicia, neste grande reino do Fisterre, que vai desde os montes a tomar, onde brillan os pés do vento, neste país dos 10.000 ríos, neste país dos 1000 vales, neste país fermoso, eternamente verde, patria querida. E co seu amor a Galicia latía igualmente en Cunqueiro o amor á fala. É certo que boa parte da súa obra foi publicada en castelán, pero aínda neses casos non renuncia a súa galeguidade, amosando algunha desas obras un claro acento do país, como se palpa en Las mocedades de Ulises ou en Un hombre que se parecía a Orestes, obra coa que cadou o Premio Nadal do ano 69. Fose por presións editoriais ou por ansia de acadar maior difusión da súa obra, Cunqueiro foi tamén escritor en castelán. Sin embargo, el sabía ben o que quería e o que desexaba que significase a súa obra. Por riba e por baixo do que eu fago, eu quixen e quero que a fala galega dure e continúe, porque a duración da fala é a única posibilidade de que nós duremos como pobo. Se de min, algún día despois de morto, se quixese facer un eloxio e eu estivese dando erva na terra nosa, podería decir a miña lápida: aquí xaz alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase 1000 primaveras máis. Na cova, a noite daba en se facer máis pecha. Os contertulios debullaban nas horas, pero cada vez que oían algún remusmus que villese da quenlla, entón o silencio máis redondo medraba polos seus ollos. Estaba a pique de chegar o quinto convidado e queríanlle dar unha garimosa acollida. En verdade, xa lles tardaba. Era que canto don Álvaro Cunqueiro se lles unise a tertulia, daquela a primeira das 1000 primaveras agromaría polo mundo, por Esmelle, pola Fraga de Iris, por todas as madrugadas deste país dos 10.000 ríos. E entón